a fórmula da eternidade de Castelao. Pode existir o amor eterno? Pode. E iso non require estar coa persoa ata que morres. O meu amigo Paulo, eu díxeno, este libro é unha obra filosófica en verso. Ramón Piñeiro fala da nosa lírica, desa forma que temos de expresar a filosofía. E eu creo que por iso non a vemos. Cando Castelao di a saudade non a nomeou nin Rosalía, sendo ela a encarnación da saudade, eu creo que non a vemos porque non analizamos esa lírica desde outro punto. Cultura do evitativo, a forma na que hoxe se vincula a xente, o amor, mesmo a amizade, pero no amor de parella estámoslo vendo, tal, veu, bumba, tal, o ghosting ou non sei que. E a saudade, a fórmula da eternidade de Castelao. Pode existir o amor eterno? Pode. E iso non require estar coa persoa ata que morres. Como facemos o amor eterno con saudade? O mesmo coa integral, a fórmula da eternidade pode aplicarse pro amor. É unha fórmula matemática. Só trata de integrar infinitas cousas. O meu amigo Paulo ten un poema que describe esta fragmentación do tempo. Pero claro, hai que saber sacar a filosofía dunha obra lírica. Vou non ler. Arrumei o tempo en botes de vidro para ver cuánta vida sen derramar pode guardar o home sen luz. Era a montra da miña vida a me mostrar que, sen andar, todo conduz ao mesmo local. Porque sen me mover estaba a me perder. Aínda así, continuo a ollar para o mesmo lugar, vendo pasar o tempo en botes de cristal. Os botes de cristal sería a fragmentación do pasado. A persoa, neste caso Paulo, que ademais describe o seu momento de conectar ca saudade. É unha obra creada desde a experiencia, con todo o que ti teñas de coñecementos, pero moito máis desde a experiencia. Vale? O seu pasado está en botes de cristal. E mira, e ve pasar o pasado en botes de cristal. Vamos supoñer o amor. Aínda que isto pasa con todo na vida. A cultura do next, do evitativo. Next, bote de cristal. Next, bote de cristal. Cando a persoa mira ao pasado, ten o pasado fragmentado en botes de cristal, que é o que di o meu amigo Paulo no seu fabuloso poemario. Tería que integrar, como Anagnórise describe tan ben, eu creo que é a obra case manual de como integrar o pasado. Que pasa na cultura do evitativo? Tomei unhas notas agora á mañá, porque eu de noite funciona o cerebro mentras durmo. Maravilloso. O evitativo diría: ai, hoxe estou ben, pero mañá non o sei. Xa é servo do tempo. É servo do tempo porque está sendo servo dun futuro hipotético que non sabemos nin se chega, quero dicir, mañá píllate un camión, nin se aquilo que ti anticipas vai ser certo. Daquela móvese en estou ben, pero mañá non sei como vou estar, medo a estar mal mañá, e a propia emotividade. Ai, agora xa, next, agora xa estou con outra. Sí. E despois, ui, agora estou agobiado. Emotividade, emoción, reacción. E non ten fío conductor. O evitativo non ten un fío conductor. Ten
puntos soltos, ten tarros de vidro por aí, e a súa memoria mesmo está fragmentada. Tería os tarros de vidro que di Paulo no seu poema, serían puntos soltos. Estou indo á matemática. E os puntos non teñen volume, nin espazo, nin o tempo fondo. Sería algo plano. Cando se fala, repiten o patrón unha e outra vez con outra persoa, é que é un manual de instruccións. Plano. Daquela eu quero a integral da eternidade usala para o amor. Pode existir o amor eterno. O amor eterno é esta formulación, si que é miña, hai moitos anos que a uso, e que creeina desde a experiencia, que tamén responde a unha lei física. Para min, o amor, falo de amor de verdade, o amor nin se crea nin se destrúe, transfórmase. Vamos ao vínculo. Agora estamos namorados. Pero poden pasar moitas cousas, por exemplo, a propia incompatibilidade vital. E non estou dicindo que a un lle guste esquiar e non sei que. De repente os nosos obxectivos a futuro son diferentes. Xuntos boicoteamos o noso futuro e os nosos obxectivos individuais. Pero podemos transformar ese amor. Cando quedamos de amigos, non é, bueno, veña, va, ala, next, pero non marches, porque necesito anotar aquí que és amiga. Vou-te meter nun tarro de vidro, porque eu teño toda a miña vida fragmentada e necesito-te de fragmento, porque senón non sei a que mirar. Pechar ese vínculo non nun tarro de cristal, senón nalgo que respire, non? Gardalo máis ben nun saquiño de liño que transpira. Pero vou ao tema da integral da eternidade de Castelao para aplicala ao amor. A integrar un vínculo agora, unha historia de amor, precisas o tempo fondo, que sería a saudade, o intervalo. Logo precisas proxectarte a futuro, soster o pasado, logo soportar o mal presente, porque estás calculando a área total de toda a túa vida. Non é un balance momentáneo, non é unha transacción hoxe. Agora quérote, imos facer mil cousas, e depois, xa non vou. Non, todo o tempo ti tes que estar calculando a área total de toda a túa vida. É o que isto ti decides que vai supoñer. Logo, tes que proxectarte ao futuro, cousa que esta cultura do habitativo xa non fai. Xa non ten para facer a integral. Non pode, faltanlle datos para esa fórmula. É soster o pasado. E o pasado inclúe aquel pasado teu, xa debería estar integrado, pero dentro do vínculo tes que soster todo o que foi pasando. Cando ti hoxe vives que unha persoa che faga un hosting, leves 2 anos como se fosen 2 semanas, que actúe contigo exactamente igual, esta persoa xa está soltando o seu pasado. Xa non és ti, estou falando da persoa. Eses 2 anos non os está sostendo, como se non fosen seus, como se non participase deles, como se non lle importasen, como se non os precisase para a súa propia eternidade, para a súa saudade. Que bonito. Matemática romántica. Aquí teríamos que meter a terceira marcha, como en Anagnórise. Necesitamos meter a terceira marcha porque se todo o tempo temos que calcular a área total da nosa vida, e iso é o que ten a vida hoxe. Todo é tan rápido, afacémonos tanto a querer agarrar xa love bombing e soltar xa ghosting e next, que non sabe, a xente non sabe ir na terceira marcha.
E aí sí que non teñen control real sobre a súa vida. No exceso de control, en realidade, hai unha falta de control. E non teñen tempo para ir calculando todo o total da área da súa vida. Os pequenos detalles dunha historia son os que a fan grande. Porque ti tes que integrar todo iso. Momentos invisibles sumados un a un de maneira infinita construen o volume dese vínculo. E tes que estar integrándoos todo o tempo. Agora, por iso aí entraría esa dor e ese trauma que realmente ocorre, por exemplo, despois dun ghosting. Estabas integrando, a persoa evitativa tamén. Aínda que, eu que sei, non tivese a calculadora, non se dese conta. Porque a matemática non fai falta que a comprobemos. Responsabilidade afectiva. Eu nunca dixen que, eu nunca me comprometín, pero estabas integrando. Íamos, dame igual, ao cine, contábasme os teus problemas no choio, que non sei que che pasou, aceptabas os meus coidados, de volta, estabas pendente de min, falábamos todos os días, todo iso invisible. A persoa estaba facendo realmente a fórmula. Estaba o integrando. Sen calculadora. Sabes, dicir, non, eu non estou facendo matemática, pero sí que o estaba facendo. Kant. Non necesitamos comprobar a matemática todo o tempo. Funciona. A matemática funciona e dá sentido á vida sen deixarse afectar por esta. Se queres que a área total da túa vida non sexa así un caos, tes que ir recollendo e integrando todo iso. E aí sí que o amor é eterno. Cando ti poidas integrar. Bueno, eu creo que se entende, é moi bonito, Cando ti calculas unha integral, obtés un espazo, unha área con volume. Unha área con volume pódese habitar. E aí está o amor eterno, aí está a saudade. Aquilo que pasou, ti pódelo habitar. E pódelo integrar ao resto de toda a túa vida, para ti non ser unha persoa fragmentada. E a lembranza diso produce vivencia do tempo. Ti, unha vez que integres todo iso, ten, na área total da túa vida, ten todo un sentido. Xa non estás mirando pasar tarros de vidro. Cando dúas persoas teñen un vínculo, isto case un consejos para a juventud, elles importa, a persoa é o vínculo, elles importa todo o que pasou, e agora teñen todo integrado, e, o que digo eu, hai incompatibilidades, o que queiras, hai que separarse, pero queremos conservar a historia. Conservala con cariño, logo queremos transformar o noso amor. Nin se crea, nin se destrúe. Vaise transformar. A persoa pecha con cariño. Por ti, debería, e por si, por todo o que el chegou a integrar. Agora ten unha área. Esa área é compartida contigo. E daquela, aínda que hai unha persoa que é a que quere romper e outra que non, isto só é ser así. A persoa que quere romper non debería querer volver así como a reventar iso e fragmentalo en anacos infinitos. Senón que debería, e aí outra vez ten que meter a terceira marcha, non ter presa por facer next,
igual que estivo integrando vivencias, que se tal, que se che falo todos os días, que se quedamos, que se imos, que se... todo isto, aí debería agora integrar a propia ruptura. Agora é isto que pasou, conversas difíciles, incómodas, dar a cara, ter valor de conservar iso e transformalo. A persoa podería así integralo na súa vida. Aí sí. E funciona perfectamente a integral de Castelao. De feito, é matemática. A matemática funciona para todo. Mais, cando a persoa estaba integrando, mas non se proxectaba a futuro, nin ia realmente interiorizando todo o que facía, usaba matemática, pero parecíalle que ao non estala comprobando a matemática ia fallar, pois pasan estas cousas que vemos. A integral da eternidade de Castelao funciona pro amor eterno. E o amor eterno non é botar con esa persoa ata que morres. É que esa historia de amor viva na túa eternidade e te conecte ca saudade e inda que doese, como dixo Teixeira de Pascois, a dor, a lembranza da dor, teña a mesma intensidade hoxe que a lembranza de todas aquelas cousas bonitas que pasaron. Aí tes amor eterno cunha persoa que quizáis xa non está na túa vida, polo que sexa. Cando a lembranza do bo ten a mesma intensidade que a lembranza da dor que puido haber, iso é saudade. Iso conéctate coa túa soidade ontolóxica e conéctate coa finitude no sentido existencial. Aí sí que é bonito o amor. E todo o resto que vos vendan, iso non é amor. Iso é utilitarismo, consumo de persoas e propio desgaste dos vínculos como se fosen zapatillas do Shein. E depois tiras con elas. E next. E despois dis, oh, que ben estou. Pero como me dixo meu pai unha vez, cando eu me deixara co meu primeiro mozo e tiña outro, eu estaba dicindo todas as cousas boas que tiña este que o outro non tiña. Meu pai, que en Galicia somos moi de lírica, de expresar a filosofía como en coplas e en cousas pequenas, meu pai díxome que a vasoira nova sempre varre mellor que a que tiraches. Pero así que vai gastada, xa varre igual que a outra. Filosofía random de pacotilla, familia Patiño.